Es propio del fútbol la desaprobación, pero también es propio del fútbol acertar con el diagnóstico justo. Un futbolista que se entrega totalmente y que abre defensas y que ha atravesado este momento con anterioridad y ha salido en base a convicción, a su esfuerzo, al respaldo de todos, no solo de su entrenador, su público también. Cuando los aficionados entiendan de que el futbolista se sienta más protegido y reacciona con apoyo, todo el mundo terminará apoyando y tragándose la desaprobación, porque eso es contraproducente hasta para el aficionado mismo. O pasado domingo vivimos en Balaidos unha situación que, bueno, particularmente non me agradou, creo que nin a min nin a maioría dos que estábamos ali, que foron os silbidos hacia un xogador do Celta, concretamente hacia Teo Bongonda. Non é a primeira vez que sucede, en outras ocasións eran quizás o mellor un poquinho máis tímidos, outro día deixáronse notar un pouco máis, non chegaron ao nivel daquel día de Pablo Hernández, aquel día contra Las Palmas, pero, bueno, foron suficientemente notorios como para que particularmente a min me molestase, e creo que non son o único, non? Creo que hai que separar dous conceptos. Por un lado, bueno, o gusto que cada un teña sobre o xogo de Bongonda, ou, bueno, o gusto ou a opinión que teña cada un sobre o desempeño dese xogador, e por outra, o feito de silbar en un partido xogado en Balaidos. Entendo, bueno, non vamos aquí tampouco a facer un debate sobre a figura de Bongonda, sobre se o fai mellor, se o fai peor, ten días mellores que outros e evidentemente ten moitas cousas que melloran. Falamos dun chaval que ten 21 anos, que por tanto ten un marxen de mellora enorme, pero que a súa vez pois paga o peaxe lóxico desa, bueno, pois desa inexperiencia, desa xuventude e de, bueno, pois o tempo que lle queda por diante para mellorar e para bueno, pois ser o xogador que todos esperamos que sea. Pero non o será se non lle botamos unha man cando xogan Balaidos. Eu entendo, insisto, entendo discrepancias sobre o rendemento de Bongonda, entendo o debate, entendo a dúbida sobre a idoneidade de que sexa titular. Todo eso entendo, respeto. Podríamos entrar aquí a decirlo, quizás o mellor, se me preguntan a min, a miña opinión personal, pois o mellor eu xogaría con Sisto, non son eu de todos os xeitos quen está adestrando o xogador todos os días, quen o coñece, quen sabe o que quere. Imagino que Berizzo saberá o que quere, sabe máis que nós, e supoño que el terá os seus motivos, pero a miña opinión persoal, seguramente eu poñería a Sisto, ou poñería outras opcións, seguramente sí. Eso é unha cousa. Outra cousa distinta é silbarlle a un xogador dos nosos. Por eso este programa leva o título Los celestes son los nuestros, un pouco pues facendo referencia a aquel partido entre o Deportivo de Sevilla con Bilardo no banquillo sevillista, cando un masaxista do equipo andaluz pois acudiu a socorrer a un xogador do Deportivo, e Bilardo desgañetábase dicindolle que los colorados son los nuestros. Bueno, pois os celestes son os nosos. Evidentemente, se hai que pitarle a algún xogador, hai que pitarle a un xogador do outro equipo, nunca a un xogador do noso. Xogue como xogue, porque non lle estamos axudando nin a eles, nin nos estamos axudando a nós. Cada vez que un xogador do Celta recibe o balón e é silbado pola súa propia afección, evidentemente ese xogador non vai a mellorar, ese xogador vai a entrar dúbidas, ese xogador vai a queimar o balón nos pés, ese xogador en definitiva non vai a estar solto, non vai a estar fresco, non vai a estar disponible para xogar. Prácticamente estamos anulando a ese xogador, e non se debe anular a un xogador do noso equipo. Insisto, o marxen de gustos, de preferencias e de calquera outra circunstancia. Non se debe silbar a un xogador do noso equipo. Que cando remate o partido se exprese a opinión como se queira, con silbidos, con que sea, temos foros, temos bares, temos un montón de sitios donde expresarnos e donde decir pues, o que opinas de Bongonda, de Sisto, de Berizzo e do Sumuncón. É dicir, temos un montón de sitios para expresarnos, pero non no estadio, porque non é convinte. Eu, xa digo, no caso de Pablo Hernández, por exemplo, lamentei o que sucedeu no seu momento,
Non me sirve a excusa de gracias a esos silbidos mellorou, porque eso é absurdo, non é certo. Pablo Hernández non mellorou gracias aos silbidos. Pablo Hernández mellorou porque se adaptou á liga, era un xogador que valía, o que Berizzo coñecía, e simplemente faltaba adaptarse á liga, cambiar o chip, aumentar, subir unha marchiña a velocidade. Eso foi o que fixo e o cambio foi radical. E Bongonda mellorará pois cando acerte na toma de decisións, eso adquírese con experiencia fundamentalmente, cando teña claro o que facer antes de recibir o balón, e non recibo o balón e se poña pois, a correr vendo un poquinho cal é a alternativa que vai a ter, pero non vai a mellorar cos silbidos. Cos silbidos non mellora ninguén. Non nos engañemos, nin vos engañedes a vos mesmos. Non mellora cos silbidos. Non se deu caso ata agora de ningún xogador que mellorase cos silbidos. Melloran por outras cosas. Melloran polo que adestran cada día na Madroa, melloran polos consellos que lle dá o adestrador, os consellos que dan os compañeiros, polos erros que poden cometer e o aprendizaxe que teñen deles, pero non melloran polos silbidos. Non. Melloran por outro tipo de cosas. Así que, se o que queremos é o mellor para o Celta, creo que todos aquí coincidimos, o que debemos de facer é apoiar os xogadores en calquer circunstancia, sempre dentro do terreno de xogo. E despois, cando acabe o partido, expresarnos e mostrar a nosa disconformidade con todo. Simplemente era isto. Agardo que no seguinte partido en Balaídos non suceda algo así. Agardo tamén que nos convenza a todos, ou incluso aos que non o acabamos de ver, e que se convirta no gran xogador que promete ser, no gran xogador que parece que vai a ser, pero que sexa pois no momento que teña que ser. Pois nada máis por hoxe. Un saúdo a todos, gracias por estar aí. Suscribidevos se non tedes outra cosa que facer, dade a me gusta, compartid, etcétera, etcétera, etcétera. Un abrazo, sede moi felices.